Vigo acolle o desfile do Día das Forzas Armadas, un desfile presidido polos reis. Por primeira vez estiveron acompañados da princesa Leonor, que asiste a este acto militar nun momento clave na súa preparación como herdeira ao trono. A néboa obrigou a cancelar o desfile aéreo por motivos de seguridade e tampouco houbo o tradicional izado da bandeira polo desprendemento dunha peza do mástil. Un grupo de sendeiristas atopou o corpo dun home en avanzado estado de descomposición nunha zona de monte de difícil acceso en Monteferro, en Nigrán. Polo momento non se teñen máis datos sobre o falecido e a investigación continúa aberta. Importante dispositivo esta tarde en Cangas. Buscan un bañista que desapareceu na praia de Barra. Segundo as testemunhas, deixou as súas pertenzas no areal e perderonlle a pista cando estaba na auga. Y que va a dar explicaciones, eso está muy bien. Lo que pasa es que no creo que haga falta esperar hasta el día 24 para esto. Tampoco tengo muchas esperanzas de que haya muchas aclaraciones. Y ese es el dilema que tienen toda esta gente. O con Sánchez o con la democracia. O se sostiene a la mafia en el poder o se apoya un cambio de gobierno en España. E arranca a festa do Boi en Allariz, declarada de interese turístico de Galicia. Durante 9 días, a vila celebra unha das súas tradicións máis singulares. E ollo, con 700 anos de historia. A novidade deste ano é a clara aposta polo rural. Nos minutos estaremos ali en directo. Saúdos, que tal? Boas noites. Os reis presidiron este mediodía en Vigo o desfile do Día das Forzas Armadas, que contou por primeira vez coa presenza da princesa Leonor. Si, a néboa obrigou a cancelar o desfile de aeronaves e tamén fallou o izado da bandeira. Contratempos que non impediron que milleiros de persoas gozaran da exhibición de medios das Forzas Armadas. A familia real chegaba contra as 12:10 do mediodía á avenida de Samil. Filipe VI co uniforme de gala do Exército de Terra. A princesa estreouse neste desfile co uniforme do Exército do Aire, onde está completando a súa formación militar. Tras os saúdos ás autoridades encabezadas polo presidente da Xunta, a ministra de Defensa e o alcalde de Vigo, paso de revista ás tropas e comezo do acto. Por razóns de seguridade non houbo salto de paracaidistas coa bandeira pola mesta néboa, que obrigou a suspender tamén o desfile aéreo. Despois chegaba outro contratempo da xornada. A bandeira desprendíase do mastro ante a sorpresa do rei, que indicaba que o estandarte da Garda Real pasara a presidir o acto. A partir de aí, o guión marcado, homenaxe aos caídos e desfile terrestre con máis de 3.700 militares e máis dun cento de vehículos encabezados polas motos Harley Davidson da Garda Real. Lugar destacado para os membros da Brilat e especialmente aplaudida a Unidade Militar de Emerxencias. Arredor de 100.000 persoas, segundo a delegación do goberno, xuntáronse en Samil para ver en primeira persoa os medios dos exércitos da Garda Civil e da Garda Real, que por primeira vez pechou o desfile para recoller o seu estandarte que presidirá o acto. Unha recepción da familia real coas autoridades e convidados, preto de 700 no Concello, puxolle a guinda a esta celebración que se fai dende 1978 cada ano nunha cidade distinta para achegarlle o traballo das Forzas Armadas á sociedade. Precisamente durante ese brinde con autoridades e convidados, o rei fixo mención á estrea da princesa neste desfile e referiuse tamén á formación da súa filla na carreira militar que está a piques de rematar. Que también cierra un ciclo de formación de estos 3 años que ha completado con mucho esfuerzo y brillantez. No soy yo el que lo tenga que decir, pero como padre también lo puedo decir. Y como mando supremo ya veremos. En todo caso, Arestora, na avenida de Samil en Vigo, retiran os valados e as bancadas que esta mañá albergaron os invitados e o público do desfile do Día das Forzas Armadas. E foron miles, Antía, as persoas que non quixeron perder un acontecemento inédito e histórico xa na cidade. Raquel Gandoi.
Fontes municipais estiman que o tramo de 1,5 km desta avenida de Samil por onde discorreu o desfile concentrou unhas 100.000 persoas. O gran evento das Forzas Armadas Españolas contou co acolleito de moitos vigueses e tamén galegos, porque ata aquí viaxou público de toda a autonomía. Para ter primeira liña de varado, ese varado que están retirando, a maioría madrugou e chegou aquí a pé ou nos buses facilitados polo Concello. En consecuencia, cando rematou o desfile, a imaxe foi a das rengleiras de autobuses volvendo ás lanzadeiras da Praza América e tamén rengleiras de xente agardando ter un taxi para volver ao centro. Aínda non eran as 10 da mañá e desde a Avenida de Europa que desemboca na de Samil, os ocupantes dos autobuses con pase VIP ian chegando ao evento. Na rúa, por trás dos valos, tampouco quedaba moito onde meterse. A maioría levaban ali dende antes das 8 da mañá. Case todos chegaron a pé unos autobuses que facían o traxecto entre a Praza América e Samil. Ás 7 da mañá paramos en Plaza América en Vigo, aparcamos ali e ás 8:30 estábamos aquí, 8:30 da mañá. Íbamos a vir no coche, pero como non podíamos pasar, pues decidimos vir no autobús. Yo estoy aquí desde las 8:30 de la mañana. Es una novedad para nosotros, porque es la primera vez, en vivo y en directo. O tramo de 1,5 km valado aos dous lados da avenida de Samil estaba abarrotado de xente maiormente da área metropolitana de Vigo, pero tamén de outros sitios de Galicia. Quiero ver al rey, no lo vi porque pasó por el lado de allá. A la infanta y la reina. Y me gustaría poder haber visto al rey y a la princesa Leonor, pero de todas maneras estoy muy contenta, me parecieron preciosos la Guardia Real con los caballos. Eu fui un exlegionario e entonces sintes unha emoción especial ante estas cousas e, bueno, dá unha sensación que non se ve todos os días de unión. Que eu son filla de militar. Moi emocionada, porque como o pai non está, estar alá arriba, estar a vento. Moita emoción, me encanta. Estou disfrutando un montón. Porque lo pensé y dije, no creo que venga mucha gente, pero bueno. Un orgullo esto para aquí. É impresionante, vivo aquí, moi cerquiña de aquí, chegamos ás 9:30 e non tuvemos xa onde elegir. Isto está apoteósico, de verdade. Fontes municipais estiman nunhas 100.000 persoas as que saíron hoxe a ver o desfile das Forzas Armadas que por primeira vez na historia se celebrou en Vigo. Esta está a ser toda unha oportunidade para o sector hostaleiro, moito máis ambiente pola rúa, terrazas ateigadas de xente e con establecementos de hostalería con moito máis movemento. Desde hace unas semanas hemos tenido ya el hotel en completa ocupación, es decir, nos llamaban a querer consultar día tras día para más habitaciones, pero pues gracias a este evento la verdad que hemos tenido la semana súper completa ya desde hace un bastantito tiempo y se ha visto bastante movimiento dentro del hotel, hemos tenido el gran honor de recibir a los altos cargos también aquí. As reservas roldan esta fin de semana en Vigo 96% en moitos establecementos, tamén na contorna de Samil preparáronse a fondo para a ampla demanda que agardaban. Sí, se notó muchísimo el turismo, yo trabajo en el casino, estuvieron allí a tope, entrando, saliendo, tomando algo y pasándolo bien y también fue una forma de expandir más nuestro turismo aquí en Vigo. O desfile foi un atractivo máis para visitar a cidade olívica. As cifras de ocupación tan altas son pouco habituais para esta época do ano. Os hotéis, bares e restaurantes están prácticamente cheos. Coincidindo co desfile, Pedro Sánchez eloxiou hoxe o papel das Forzas Armadas. A través da súa conta en Xe, o presidente destacou neste chío o labor dos militares, tanto dentro como fora das nosas fronteiras, e agradeceu o seu compromiso, gravando o seu traballo, disciplina, entrega e solidariedade, di que representan o mellor do servizo público. Mentres en Vigo, o BNG encabezou a movilización contra o desfile das Forzas Armadas convocada pola plataforma Galiza pola Paz. Os nacionalistas denunciaron a escalada militarista do goberno central. O deputado Néstor Rego participou na marcha e lamentou que o goberno de Sánchez estea a executar o maior aumento no gasto en defensa das últimas décadas.
A nosa proposta de que o Goberno reverta as políticas de incremento do gasto militar, mas tamén para que se posicione sobre a defensa da paz, que se posicione tamén por a eliminación das bases militares no Estado español e pola saída da OTAN, que é neste momento o maior expoñente das políticas agresivas ao servizo do imperialismo norteamericano. Semana complicada para o Goberno. A investigación polo presunto financiamento ilegal do PSOE súmase á imputación de Zapatero. O Goberno segue defendendo a presunción de inocencia, mentres o PP presiona aos socios de Sánchez e pide que se convoquen eleccións canto antes. O expresidente Zapatero está sendo investigado por supostamente cobrar despois de conseguirlle a compañía aérea venezolana Plus Ultra. Sí, claro. Tranquilo. Un rescate de 53 millóns de euros en plena pandemia. Os dirixentes da compañía festexaron con ostras e champán o conseguido. É parte do que aparece no informe da UCO. Ademais, un cheo de mensaxes, chamadas e máis fotografías que implicarían o expresidente socialista. Tiene ganas tamén de explicarse ante os medios de comunicación. Houbo un rexistro no seu despacho e o que atoparon na súa caixa forte tamén chamou a atención dos investigadores. O caso Zapatero únese agora á investigación polo presunto financiamento ilegal do PSOE. Esta mesma semana houbo rexistros na sede de Ferraz, rexistros que duraron 13 horas. Investigan se os socialistas terían financiado unha trama destinada a obter información sobre xuíces, fiscais ou policías sobre causas xudiciais que afectarían o goberno de Pedro Sánchez. Yo soy la persona que ha puesto el PSOE a ver qué había detrás de todo esto. Os socialistas insisten en que se deixe actuar a xustiza. Porque al final la verdad siempre se abre paso, compañeros y compañeras, siempre se abre paso, sabiendo que ninguna organización es infalible, sabiendo que nadie es perfecto. Momento complicado polo que pasa o goberno de Sánchez. Hay que dar la cara, hay que tomar decisiones valientes. Y hoy le queremos decir al Partido Socialista que este espacio político le exige que su sede en la calle Ferraz no siga siendo un lastre para la mayoría progresista de este país. O Partido Nacionalista Vasco presiona tamén a Sánchez e di que non espere máis para dar explicacións. Que no creo que haga falta esperar hasta el día 24 para esto. Tampoco tengo muchas esperanzas de que haya muchas aclaraciones. Mentres o PP culpa ao PNV de manter a Sánchez no poder. Y ese es el dilema que tienen toda esta gente. O con Sánchez o con la democracia. O se sostiene a la mafia en el poder o se apoya a un cambio de gobierno en España. Ese es el dilema que tienen. No ámbito internacional, os Estados Unidos volveron a atacar unha lancha en augas internacionais do Pacífico nas proximidades de Colombia. Este que van a ver é o momento do ataque. Washington asegura que os ocupantes eran narcoterroristas. Morreron os 3 tripulantes da embarcación. Dende setembro do ano pasado faleceron xa máis de 190 persoas en ataques como este que a administración Trump xustifica como operacións de seguridade nacional contra o narcotráfico. E de volta a Galicia atopan o cadáver dun home nunha zona de Monte Nigrán. Sí, foi no Alto de Monteferro. Un grupo de senderistas alertou os equipos de emerxencias. Ten máis datos Demetrio Morenza. Sí, agora a investigación aberta deberá aclarar por un lado a identidade desta persoa e tamén as circunstancias nas que se produciu a súa morte. Como decíades vos agora mesmo, foi un grupo de senderistas que esta mesma tarde practicaba camiñata por aquí, por Monteferro, un lugar frecuentado por moitas persoas que veñen a pasear precisamente á beira do mar, e cando localizaban este corpo nunha zona de difícil acceso, inmediatamente se establecía o dispositivo. Unha vez que deron a voz de alarma, recuperaban o corpo que xa estaba en avanzado estado de descomposición. A calor destes últimos días pudo acelerar precisamente este proceso. Agora mesmo descoñecemos se se trata dun home ou dunha muller e a súa identidade, así que moi pendente nas próximas horas ou nos próximos días para coñecer as circunstancias tamén nas que se produciu a morte desta persoa. En Cangas buscan un home na praia de Barra, en Ío. Foi un particular quen deu aviso a emerxencias despois de atopar as súas pertenzas abandonadas na área. Segundo as testemunhas, este home de 75 anos e veciño de Vigo adoitaba bañarse nesa zona e ao levar tempo sen velo, creron que puido ter problemas para sair da auga. No dispositivo de busca participan efectivos da Garda Civil, Policía Local, Protección Civil e Salvamento Marítimo. Tamén se incorporou o helicóptero de rescate Pesca 1 de Gardacostas de Galicia.
Traxedia tamén nas estradas galegas. Un motorista perdeu a vida tras bater cun coche no concello pontevedrés de Arbo. O sinistro tivo lugar na estrada que conecta Salvaterra de Miño con Crecente, ás 11 da mañá, concretamente no coñecido como Cruce da Cañiza. O 112 Galicia confirmou que as causas do accidente están a ser investigadas e polo de agora só trascendeu que o condutor do vehículo implicado é un home de nacionalidade portuguesa. E na Coruña tamén unha muller bateu co seu coche contra un muro no acceso ao aparcadoiro do Paseo Marítimo. Iso sí, lonxe de quedar no lugar, a moza dos 20 anos tentou fuxir a pé, pero a policía logrou localizala pouco despois nunha rúa próxima. Fixéronlle as probas de alcolemia e deu positivo. Esta mañá operarios municipais trataban de amañar os desperfectos. O accidente ocorreu a primeira hora cando a condutora saiu da vía e colisionou co muro, danando tamén un semáforo. E van ver o momento en que a Policía Local de Lugo detén un home que andaba ameazando os viandantes. Este ocorreu na Avenida de Madrid. A policía acudiu a esta zona despois de recibir as chamadas de varias persoas alertando da presenza dun individuo moi alterado que ameazaba con golpear os transeúntes cunha pedra e cun pau. Como ven, os axentes detivérono e está á espera de pasar a disposición do xuíz. Xa fora arrestado hai un ano por ameazar varios menores cun coitelo. Temos que volver a Ourense, porque ali os bombeiros traballaron durante toda a tarde no edificio afectado polo incendio da rúa Vicente Risco para asegurar a fachada e evitar así novos danos. Si, foron desaloxados os 5 membros dunha mesma familia que vivían no edificio lindeiro, pero puideron regresar ás súas casas, María Blanco? Os veciños desaloxados non poderán regresar ás súas vivendas de momento. Si entraron uns minutos os do segundo andar para recoller pertenzas, pero tivose que interromper xa que durante a tarde sofríronse varios desplomes dentro do edificio queimado. O edificio afectado polo incendio e o inmoble lindeiro comparten portal e servizos básicos como a subministración eléctrica e de auga, polo que os técnicos continúan avaliando o alcance dos danos e as condicións de seguridade antes de permitir o regreso dos residentes. Segundo relantaron varios veciños, o inmoble no que se orixinou o incendio levaba tempo ocupado. Aseguran que para evitar coincidir cos ocupantes, os residentes do número 3 utilizaban habitualmente o acceso pola rúa Vicente Risco, mentres que os ocupantes accedían pola entrada situada na Alameda. Os veciños tamén sosteñen que esta situación xa provocara numerosas queixas e denuncias. Parecía que a situación empezaba a volver á normalidade, pero os continuos desplomes no baixo do edificio obrigou a cambiar os plans na rúa Vicente Risco. Un dos derrubamentos produciuse cando os bombeiros permitían o acceso escalonado dos veciños para recuperar pertenzas das súas vivendas. Vimos que había condicións para que algún propietario pudera subir, pero subiron, estaban dentro, a nivel de gases funcionaba ben, e tuvemos xusto nese momento un pequeno desprendimiento de parte dun falso teito. Entonces, nada, pues ahora vai quedar, todos os dous edificios quedarán precintados, pero ahora estamos intentando ver si damos acabado co lume, ¿no? O edificio incendiado e o inmoble lindeiro comparten portal e servizos básicos como a auga e a electricidade, polo que os técnicos continúan avaliando os danos antes de autorizar o regreso dos veciños. Non me deixaron acceder porque caeu o falso techo do portal, entonces era un peligro para min e ademais no terceiro é onde hai máis fume. Os veciños trasladados esta mañá ao chou xa recibiron a alta médica. Só permanece en observación a muller de 95 anos evacuada durante o operativo debido aos cuidados específicos que require. Con ropa prestada de los vecinos, sin cartera y sin documentación ninguna, yo sin móvil y no puedo entrar hasta mañana. Esta noite os afectados aloxaránse en casas de familiares e amigos e tamén nun hotel da cidade, á espera de coñecer cando poderán volver ás súas vivendas. O lume declarouse minutos antes das 11 da mañá e chegou a ameazar o edificio contiguo. Os bombeiros evacuaron varios veciños e lograron controlar o incendio tras máis dunha hora de intenso traballo. As consecuencias, porén, continúan. E outro incendio, esta vez no centro de Vigo, con consecuencias tamén graves, porque unha muller de 91 anos continúa ingresada en estado crítico despois de que o seu piso no 6º andar da rúa Venezuela ardera case por completo. O lume comezou nunha das habitacións que por causas estánse a investigar. Tal era o fume no edificio que os veciños do mesmo tiveron que ser desaloxados. Arestora, todos regresaron xa ás súas casas.
E o risco de derrubamento dun edificio en ruínas obrigou a pechar unha rúa no centro da Coruña. Os bombeiros detectaron un grave problema estrutural no inmoble abandonado en que ademais descubriron a presenza de amianto, polo que se prohibiu os veciños da zona que abrisen as fiestras. O alto risco de que se desprenda a cuberta deixou a rúa pechada ao tráfico e obrigou a cerrar os negocios situados na contorna do edificio. Os veciños levan anos denunciando o deterioro deste inmoble e pedindo a súa demolición, que finalmente o Concello anunciou que fará efectiva nas próximas semanas. E atendan agora, porque realizaron unha trintena de roubos mediante a técnica do alunizaxe. A Garda Civil investiga xa 3 persoas. Os sospeitosos utilizaban un vehículo para entrar pola forza en distintos establecementos públicos. Ademais dos danos materiais, chegaron a subtraer bens por valor de 30.000 euros. Pertencían a unha banda criminal e hai outra persoa máis que está sendo investigada. Este domingo, 31 de maio, remata o prazo marcado pola Xunta para ter as fincas desbrozadas e en perfectas condicións, principalmente as próximas ás vivendas. Para prevenir incendios, este verán, moitos colectivos defenden a utilidade do gando. A Sociedade Galega de Pastos e Forraxes defende con este lema pastos que protexen, xestión do territorio fronte ao lume. O macizo central ourensán ten na gandería unha das súas actividades principais que dende hai séculos define as súas paisaxes e o xeito de vida dos seus habitantes e que o pasado verán se viu afectada por un dos maiores incendios da historia de Galicia. Un ano despois, as cicatrices son visibles. Podemos aportar a nosa visión que dende un manexo ben feito de pastoreo e onde hai gandería, pois podemos, polo menos, limitar moito eses lumes. O coñecido como incendio de Chandrexa de Queixa, Vilariño de Conso, ten a triste marca de ser o terceiro máis grande da historia de Galicia e de ser o que máis durou. A superficie queimada neste incendio superou as 23.000 hectáreas. Non sendo quen de poder cambiar localmente a meteoroloxía que imos ter, nin a topografía, realmente o traballo é ser quen de manter os combustibles menos desfavorables, e non vou dicir favorables, pero menos desfavorables á propagación dos grandes incendios. Como facer esta xestión do combustible nun territorio como o galego con 3 millóns de hectáreas das que só o 20% son terras de cultivo e pastos e onde hai espallados 31.000 núcleos de poboación. A solución máis sostible económica e socialmente é fomentar nesas faixas usos da terra que eviten a acumulación de combustible, é dizer, cultivos e pastos. Gandería e pastoreo que reducen a vexetación potencialmente combustible no monte, pero que sobre todo se converten na primeira liña de salvagarda para as persoas e as vivendas. Pois esta imaxe que están a ver é cada vez máis habitual. Unha familia de xabarís, con 2 adultos e 9 crías seguindo os seus pasos con tranquilidade, decidiron darse un paseo polo centro de Lugo, como se fosen un veciño máis. Unha estampa matutina que deixou abrallados os que se atopaban pola rúa e ata os que observaban todo dende as súas casas. Por iso gravaron estas imaxes. E a zona de Galicia máis favorable para ver a eclipse total de sol é tamén a que máis risco de nubosidade ten. Sí, será un auténtico fastío, Antía, porque os datos históricos da EMET sitúan a Mariña unha probabilidade de ceos cubertos do 70% para esa data. As zonas máis favorables desde o punto de vista astronómico para ver a eclipse total de sol en Galicia son as que teñen unha maior probabilidade de ceos anubrados o 12 de agosto vindeiro. Na zona da Mariña, onde a fase total da eclipse vai durar 1 minuto e 48 segundos, o risco de nubosidade chega ao 70%, segundo os datos históricos analizados pola EMET. Na zona norte, temos cores vermellas e cores laranxas, é onde a probabilidade de ceos despexados ou pouco nubrados é menor, 70%, 60-70% de probabilidade de nebulosidade na zona, no extremo norte, o que sería a Mariña Lucense e o extremo norte de A Coruña. Desde a EMET aclaran que non se trata dunha predicción do tempo para o 12 de agosto, senón unha estimación das zonas que poden ter o ceo máis despexado, tendo en conta o que sucedeu ese mesmo día nos últimos 15 anos. As mellores zonas pois serían o interior de Galicia, por exemplo, a provincia de Lugo, o interior da provincia de Pontevedra, o noreste da provincia de Ourense, aínda que só noreste porque a franxa de totalidade afecta a provincia de Ourense
só unha pequena parte, e tamén o interior da provincia da Coruña. Para ter unha predición meteorolóxica que sexa fiable, hai que agardar alrededor de 10 días antes da eclipse. A EMET anunciou que vai facer unha previsión especial coincidindo con este evento astronómico que non se producía en Galicia desde hai máis dun século. Ben, pois xa saben que teñen máis información ese código QR que aparecía na pantalla e o 12 de agosto esta casa, Televisión de Galicia, terá unha programación especial para ese eclipse de sol. Imos con máis cousas, porque hoxe constituíuse en Santiago a Federación de Comisións de Festas de Galicia, un organismo que nace para establecer unhas bases comuns que axuden as comisións e os concellos a afrontar os retos de organización e administración que afectan as verbenas e festas patronais. Cree necesario unha maior coordinación entre as administracións e as comisións de festas para garantir a continuidade das festas populares. A Federación nace para darlle voz ao colectivo e tamén para ofrecer asesoramento aos integrantes das comisións. O objetivo fundamental é ter unha voz e que esa voz poida ser escoitada e se poida precisamente protexer, favorecer e guiar as comisións de festas nunhas exixencias técnicas e legais pois cada vez máis complicadas. E quedan 3 días para que milleiros de estudantes galegos se enfronten a PAU. Os exames realizaránse en 36 sedes, a que concentra a maior parte de alumnos e Vigo, máis de 3.000. As probas comezan o martes 2 co exame de lingua castelá. O mércores será a quenda de materias de ciencia ou tecnoloxía. E xa para rematar, os xoves deberán recordar o temario de lingua galega. Isto obriga a acudir os 3 días. As notas estarán unha semana despois. Este ano preséntanse 500 estudantes máis a uns exames nos que se extreman as medidas de seguridade, sobre todo para evitar que se copien pregando as novas tecnoloxías. Quedan xa poucos días para que máis de 13.400 estudantes galegos se enfronten a uns exames decisivos para o seu futuro, as probas de acceso á universidade. Toca repasar e controlar uns nervios que se incrementan conforme se acerca o día. Hai nervios, pero levamos preparando un ano para uns cantos exámenes. O maior problema é organizarse para o repaso diario e todo iso. Sempre deixas algo, pero bueno, imos ben. Eu personalmente bastante tranquilo, teño amigos que están máis tranquilos e amigos que están algo máis nerviosos, pero eso xa depende de cada uno e penso que cada uno leva da mellor maneira posible. E mentres os estudantes fan os últimos repasos no CIUGA, o organismo encargado da coordinación das PAU, xa teñen preparada toda a logística para custodia e reparto dos exames. Estarán custodiados nun búnker de seguridade, que non decimos a localización por cuestións de seguridade, obviamente. E o luns, a primeira hora, comezaremos co reparto por todo o país, nas 37 comisións delegadas que temos este ano, repartindo os exames sempre en furgóns de seguridade, custodiados, como teñen que ir. E para garantir a igualdade de oportunidades, poñense en marcha medidas para evitar que ninguén copie, especialmente empregando as novas tecnoloxías. De toda a frecuencia que xa levamos desde o ano 2019 na CIUGA con esta iniciativa, eu creo que é unha forma importante ou necesaria. Lamentablemente é necesario, pero hai que facelo para que o alumnado pois o que faga no exame sexa o que realmente sabe. Os detectores axudan a descubrir dispositivos ocultos, pero tamén é obrigatorio ter un móvil e outros aparellos intelixentes apagados e gardados durante todo o exame. Pois despois dos exames seguro que haberá moita troula. E por iso nos agora ímonos ata Ourense, porque ali arrancou xa a Festa do Boi en Allariz. Este ano faino cun obxectivo claro, que é levar a troula tamén aos núcleos rurais para poñelos en valor. Por diante quedan aínda 9 días, pero Andrea Otero, como se está a vivir o de hoxe, o primeiro? Pois por todo o alto comezou este primeiro día do boi en Allariz. Xa puidemos ver a tradicional trato do boi, onde vemos como antigamente negociaban os gandeiros, e logo tamén vimos a baixada do gando ata o campo Barreiro, onde está situado o curro. Tamén ata fai escasos minutos celebrouse polo casco vello de Allariz a primeira corrida do boi. Continúa a festa, como dicíades, primeiro día de 9 días, polo tanto, ata o vindeiro domingo 7 de xuño continúa a programación con moita tradición e moita troula. Botou a andar a Festa do Boi de Allariz e fixo con comida popular, foliada, pasarrúas, representacións e a tradicional saída do boi. Que fan a representación eso da trata dos bois, como venderon os Andarzúa, que despois, bueno, eso, un pouco historia que utilizaron para, pois eso, para botar os xudeos ao final. Moi contentos,
Levamos todo o ano agardando a que chegara o día e por fin chegou e nada, con moitas ganas. E de momento a xornada vai ben e a disfrutar dela. Esta é unha festa moi vencellada ao Corpus na que participan centos de veciños e visitantes que se meten de cheo nesta representación de inspiración medieval. Por maiores ya un pouquiño difícil de andar por aí correndo co boi, pero o que é pa xente xoven é festa todo. Un pouco como todas as festas tradicionais galegas, comer, beber e pasalo ben. Este sábado é a primeira saída dos bois. Tras a primeira carreira, hai verbena. Nesta edición buscan levar a troula tamén aos núcleos rurais para poñelos en valor. Unha festaza impresionante. Estamos aquí pequenos, maiores, todos xuntos, disfrutando deste momento e agardando a que salga o boi dentro dun ratiño. Este domingo celébrase un dos actos centrais coa procesión medieval de Xan de Arzúa, personaxe principal co que se recrea o enfrontamento histórico entre xudeos e cristiáns que deu orixe á festa. Isto para a xente de Allariz é o día máis importante do ano. Este foi só o comezo, por diante quedan aínda 8 días máis de diversión. Hai case 167 anos, os xornais da época recollían a fazaña de Charles Blondin. O funambulista francés cruzaba por primeira vez as cataratas do Niágara sobre unha corda suspendida no aire. Un século despois, Philippe Petit tamén facía historia ao cruzar a 400 metros de altitude as Torres Gemelgas de Nova York. Para facelo, compre ter un equilibrio excepcional, boa concentración e moita paciencia. Calidades que, sen darnos conta, nós tamén usamos no noso día a día, conciliando ou mantendo a calma ante os problemas cotiás. Recórdeno sempre. E hoxe rematamos con estas imaxes. Son as dos acróbatas cruzando sobre unha corda suspendida no aire na praza principal de Zagreb, en Croacia. Celebran esta fin de semana un festival na rúa que conta con música, baile, maxia e a actividade máis destacada, funambulismo. É a primeira vez en 100 anos que se fai algo así neste enclave da cidade. É impresionante, non? Que vertixe. Sí, eu sei de dous que non o farían. Non, eu tamén sei. E iso que eran son, bueno, é tamén un deporte, non? Pois agora o que tocan son os deportes, porque xa temos campeón europeo. Irene. Sí, o PSG de Luis Enrique gañou a Liga de Campións, revalidou o título ante o Arsenal na tanda de penaltis, logo de que a prórroga rematase con empate a 1. E no noso deporte atendemos a como será mañá o peche da temporada do Deportivo en Riazor.